Este bello edificio de Vila Xoán é coñecido como a Finca. Hai dúas décadas era un local hostaleiro moi frecuentado en Vila García en toda a contorna, pero dende hai anos está totalmente baleiro e abandonado. Dende Esquerda Unida queren darlle unha segunda vida e propoñen que o Concello adquira o terreo para convertelo nun centro de día. Vila García desde 2014 solamente ten 20 plazas de centros de día públicos e está moi por debaixo dos ratios que indica a Unión Europea. De feito, por cada 100 habitantes maiores de 65 anos en Vila García temos 0,25 plazas, cando no conxunto do Estado se está en 4,1 e no conxunto de Europa no 5%. Por tanto, hai que mellorar esos ratios. E creemos que este é un lugar idóneo para localizar un espacio para os centros de día para maiores, porque ten espacio de esparcemento, porque está cerca de Vila Xoán, porque descentraliza os servicios. Dende Esquerda Unida sinalan que Vila García malgasta moitos cartos en cemento e pide que se invistan en servizos sociais. O custo podría roldar o 1,5 millóns de euros. Sí, un investimento importante, pero que hai cartos suficientes. Es decir, o que Vila García deixou de gastar no pasado 2,5 millóns de euros no seu orzamento. Iba a investir 350.000 euros nun baixo nos Duráns. Es decir, diñeiro hai. O problema hai que definir onde se gasta. Nos creemos que hai mecanismos para que ao mellor eso poda salir por un prezo máis razonable, pero que unha finca que está nun estado lamentable pues se pode negociar para adquirir un precio razonable e consideramos que seguramente con menos de 1,5 millóns de euros teríamos un espacio para os nosos maiores. Para a formación, converter a finca nun centro de día tamén suporía descentralizar os servizos de Vila García e axudar a potenciar Vila Xoán. E é que todo se gasta no entorno da Plaza de Galicia. Hai momento de descentralizar servicios e os servicios para que unha vila mellore como Vila Xoán, para que haya máis habitantes, para que recupere economía, para que recupere vitalidade, necesita servicios. E isto é unha forma de descentralizar. Nos estamos en contra de que todo se invista no centro e creemos que Vila Xoán necesita investimento. E este pode ser un investimento para que nova xente dice, oi, pois é o mellor un bo sitio para irse a vivir Vila Xoán e que recuperemos a demografía do que é unha parte das máis importantes de Vila García. Dende Esquerda Unida queren crear un centro de día e unha zona para usos múltiples, de maneira que non só sexa utilizado polos veciños de Vila García, senón tamén para que se acheguen persoas maiores dos concellos próximos.